Boliños do pote, canta meniña, con brando compás, dareiche unha proia. Miña casiña, meu lar, cantas onciñas de ouro me vals. Vin de Santiago a Padrón, cun chover quero arrollar. Así, na Fábrica de Poetas imos comezar. Moi bo día a todos e a todas. Hoxe, este programa na lingua que eu falo coa nosa Rosalía. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando imaxino que es ida, no mesmo sol que te amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Escoitamos a Najla Shami no disco Libro na lingua que falo. Sabedes que Rosalía foi a primeira muller en Galicia que escribiu sobre o feminismo? Naceu en febreiro de 1837 en Santiago de Compostela. Cantas cousas interesantes sabedes da historia de Rosalía. A ver que vos recita hoxe Mario Allué na sección do tempo meteorolóxico. Como chove miudiño, como miudiño chove, como chove miudiño, pola banda do Laíño, pola banda do Lestrobe. Ahora dou paso á miña compañeira Mencía, ca sección de mascotas. Teño tres pitas brancas e un galo negro que han de poñer bos ovos andando o tempo, e hei de vendelos caros polo xaneiro, e hei de xuntar os cartos para un mantelo, e heino de levar posto no casamento. E agora daremos paso a Paula, que nos vai ler un poema dos máis coñecidos de Rosalía. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiña que te quero tanto, figueiriñas que plantei. Damos paso a Lidia. Felicitamos aos nosos maiores. 1 de xaneiro, Mari Carmen Losada. 12 de xaneiro, Mari Carmen Roca Miragalla. 13 de xaneiro, Maribel Saavedra. Para estas mulleres fortes que cumpriron anos, aquí lles vai este poemiña. Non me olvides, queridiña, si morro desoídas, tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Non vos olvidedes, queridiños, da nosa radio Fábrica de Poetas. E ata aquí o noso programa rosaliano. Esperemos que vos gustara. Moitas grazas, ata o próximo programa.